Benvidos, benvidas ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan por ti. Arenteiro. Bueno, pois moi benvidas, moi benvidos un luz máis o este Bar da Cantina. Este bar xa número 93, que se di pronto, xa pasaron uns cantos antes deste. E nada, pois chegamos aquí outro luz máis. Hoxe, como vedes, pois Darío non está aí en pantalla, está por detrás manexando os hilos, como os fíos, mellor dito, como sempre lle gusta. E nada, aí facendo un traballo enorme o noso coproductor. E, bueno, sen máis preámbulos, vou presentar os meus dos acompañantes. Empezando por abaixo, o gran Peña. Que tal, como estás, Peña? Boas noites. Pois aquí estamos, boas noites a todos. Faltan 7 programas logo para o centenario. Si, non queda nada. Chegaremos ao centenario? Si, home, chegaremos, ó. Chegaremos, bueno. Si, home, malo será, digo eu. Polo menos ímolo intentar, non? Se fixemos 92 antes, pois mal será que non fagamos 7 máis. Pero chegaremos en descenso ou fora do descenso. É aí. Nos habrá que verlo. Empeza fuerte, Fiti, empeza fuerte. Peña, bueno, antes de presentar a Fiti, Peña, dame un titular deste fin de semana. Pois xa non sei que titular che vou dar, xa é que non o sei, está outra vez dixen partido... Aí os deberes feitos. No, os deberes feitos teño un querer, pero non poder. Vale, moi ben, perfecto. E tamén, pois, a miña esquerda para vos, os que nos estades vendo, o gran e o señor Fiti Érez. Fiti, que tal? Como estás? Moi boas noites. Boas noites. Pois volvemos aquí ao Bar da Cantina despois de 2 semanas de ausencia. Vimos con ganas, só lo digo eso. Un inciso, perdona. Non lle puxeches o ramo àquela virgen que che dixe? Sí, puxenlle 2. Bueno, aquí as cousas hai que falalas para todos, non? Aquí non bromiñas entre colaboradores, non, por favor, que nos enteremos todos. Bueno, foi unha pilarica, na pilarica pónselle flores. Exactamente. Bueno, pois Fiti, dame un titular deste fin de semana do partido. Pois facendo alusións á película de Shutter Island, o meu titular é Shutter Arenteiro. O sea, totalmente un manicomio este equipo, non hai por onde collelo, ali tes o meu resumo. Bueno, pois está ben. Estamos falando, non, deste partido do fin de semana que antes de que non lo presente Darío, eu vou dar o meu titular tamén, e o meu tiña aí un pouquiño preparado tamén, e que Jesús de Mérida, o Mesías que camiña entre as ruínas eternas. Entonces, bueno, pois ese é o meu. E nada, sen máis a dilación, pois Darío pois presenta aí o análise do que foi este Mérida 3, Arenteiro 1. Oye. Bueno, pois aí estaba, e nada. Hoxe, como eu estou un pouquiño máis no que a dirección do programa de hoxe, pois vou deixar que Fiti nos faga un pequeno análise do que foi o partido, un pouco a modo de introducción, un resumen un pouco breve, así para empezar xa a falar do que foi o partido. Non sei, Fiti. Vale, pois, a ver, empezando polo adestrador, creo que van 8 xornadas, todavía non sabe o que quere xogar, e eso estáse notando no verde, non? Os xogadores non teñen unha idea clara, ou non teñen unha idea clara, as cousas non poden sair ben. Presentámonos ao partido,
Bueno, conecteime 5 minutos tarde e xa íbamos perdendo 1-0, xa falando deso, non? Volvemos a facer un erro ao balón parado. Este ano estamos concedendo moitísimo o balón parado. Bueno, O equipo non... antes de que falemos xa de eso, quero que me digas, despois se queredes que conteste Peña tamén, que vos pareceu a alineación que sacou cos homes disponibles que tiña, non? Recordemos que levaba as baixas pois tanto de Mingo, desas de última hora que nos enteramos, de Ferreiro, que xa era un pouco agarlada, pois seguía cas baixas da Guza, de Cuellar, tamén Eliseo parece que se caeu a última hora, Solís non volta a estar, a verdade que preocupa dentro do clube. Non sei, como bichen ese 11 que alineou o adestrador do Club Deportivo Arenteiro? A min gustaríame ver outros cromos, non? Contaba que volvese Yácer, sigue apostando por Diego, e bueno, non se lle pode decir moito porque volveu marcar, non? Sí que tiña a esperanza de que Dani xogase no medio centro, en vez de media punta. Pero bueno, quitando eso, era o que estaba previsto, non hai moitos máis cromos que usar. Sí, non, eu estou de acordo contigo. Eu tamén esperaba que xugara Dani no centro do campo como de media punta ou como acompañante dun medio centro. Sorprendeu-me a suplencia dil. Despois o resto do equipo, o normal, co que ten máis ou menos, pois eu esperaba esa alineación, non esperaba outra alineación. Sorprendeu-me que William Camargo xugara de titular cando a semana pasada non xugou ni un minuto. Non sei se estaba lesionado, se a semana pasada e de repente xoga esta semana. Son cousas que ten este adestrador, que de repente non xo... Dime. Perdona, Peña, pero estaba agora cavilando, teño que corregir. Dani sí que xogou de titular, e xogou de media punta. O que pasa que como non fixo moito, pois... Sí, ten razón, estaba agora pensando, era co William Camargo. Claro, que estaba agora, estaba dicindo, quereime xo despois das túas palabras. Sí, que estaba agora confundindo con... Que quería isto enlazalo co... Ti pensabas no Romera. Ti pensabas en Dani Romera. No, Dani Romera, polo que din é tal e cual que está un pouco tocado, non sei, din que está un pouco lesionado, non sei, eu... Como non nos informan así moito das lesións e non pasan moitos partes médicos, pois temos que nos indagar e ás veces decimos valoracións que non sabemos a ciencia certa como están os xogadores. Pero a mí sorprendeume eso do William Camargo, que pasa que eu estaba liado ali con outra cousa. Que a mí sorprendeume eso, que xugara William cando a semana pasada non xugou un minuto. Non entenden esa... Non hai moito que entender no sentido de que anterior había xogado, despois non xogou, ahora volveu a perder. Falaremos de William de Camargo, Peña, falaremos de William de Camargo, pero vamos deixar aí que siga entonces Fiti e xa despois xa falamos un pouco e concretamos de cada un e demais. Bueno, pois eso non. Primeiro minuto, primeira xogada mal defendida e poñémonos xa 1-0. O partido, pois, a verdade é que nos primeiros minutos o Mérida ten o balón, o Mérida está incidindo na portería visitante, non hai grandes ocasións, pero sí que hai certos momentos nos que Diego tense que esforzar, non? Para evitar o 2-0, e xusto cando o Arenteiro parecía que empezaba a meterse no partido, que empezaba a ter o balón, non tiñan ideas, pero bueno, parecía que nos estábamos empezando a chegar a portería contraria, sen ocasións claras, salvo a de Ochoa, que non sei se sería aí entre 30 e 40 por aí andaría, que ten forza. Sí, que, bueno, vai aí co defensa e mete a punta no último momento e vai o balón por pouquiño. Vale, aí parecía que o Arenteiro, pois, estaba empezando a meterse no partido, así lixeiramente, por ser optimista, non? E xusto, que non sei que minuto sería, pero unha xogada mal defendida de Gorka e outra vez señalado, 2-0. Iso xa foi na segunda metade. Na segunda fase, xa, sí. Pero parecía que o equipo estaba empezando a coller sintonía, non? Pero nada, poste con 2-0. Nada, seguimos igual, o equipo non responde. O que sí que me chamou moitísima atención foi que tiñamos transicións moi rápidas de facer ocasións claras. Tocábase o balón ao medio do campo, tanto Bastida como Braisval, ralentizaban todo, adiós ocasións. Facemos o 2-1, nunha xogada que creo que é do Ochoa,
bueno, chega en segunda línea Diego, poñemos nos 2-1. Cando parece que todo, oyes, poste de 2-1, o equipo anímase, podemos ir a apretar un pouquiño Meira, chega, el Capellín parece demencial, xa fixo unha na primeira parte, e se pasa atrás de Bastida, que lle dá o balón ao dianteiro, hat-trick, 3-1. E a partir de aí xa o partido foise de todo. Xa chegou a expulsión de Dani, os xogadores estaban... Sí, a partir dos 75 non tuvo moito máis que contar, non foi... Nada, fixeron os cambios... Sí, o sea, deixámonos levar xa, que acabase o partido e fora. E sobre todo ese detalle, non? Da expulsión de Dani, non? Que eu creo que, é dicir, sí que é xusta, creo que a expulsión, porque vai a unha altura un pouquiño desmedida. Sí que é certo que a primeira tamén é por unha acción bastante similar. Seguramente que as dúas tarxetas amarelas co reglamento na man estén xustificadas totalmente, non vou dicir o contrario, pero creo que esas dúas tarxetas, sobre todo a segunda, porque é a que che marca a expulsión, creo que non quero decirlo así, pero noutro contexto de partido ou outro equipo seguramente pois non lla houbera sacado. De todas formas, é algo irrelevante. É algo irrelevante, me refiero no sentido de que creendo e pensando que é expulsión, que eu tamén o expulsaría, non? Máis que nada porque despois el vese na repetición xa como se leva as maus á cara, non? Como dicindo, hosta, vanme expulsar, non? Entonces creo que non ten ninguna xustificación, me refiero. Pero bueno. Para mí esa xogada é de tarxeta naranja, O sea, vai co pé arriba, vai co pé arriba, vai a unha altura bastante pero esa tarjeta amarilla de naranja non ten unha segunda tarjeta amarilla, é clara, non hai nada. Sí, pero bueno, é segunda amarela, pero me refiero que con isto me refiero que son dúas accións que o mellor están no borde según en que minuto ou en, quero dicir, a segunda marca máis, non? Pero bueno, é igual, fora polémicas que as polémicas de... É un resumo do partido É un resumo do partido de Dani. Sí, bueno, eu vou, antes de deixarche falar, Peña, que quería apuntar dúas cousas, non? Das que un pouco resumen que foi facendo Fiti, e hai dous momentos, eu para empezar penso que o Arenteiro non sabe xogar este partido, e aparte deso regala o partido totalmente cos erros continuos que hubo en todos os goles, porque incluso o segundo para min é un fallo de concentración, de non estar encima de intensidade. Exacto, de feito, se non recordo mal, non sei se é o terceiro, debe ser o segundo, me parece, este do que estou falando, que ven despois incluso de un córner a favor, non? Que xa é unha tónica que se repite en máis dunha vez. Sí, o segundo. Sí, pero hai dous momentos do partido nos que eu vexo que o Arenteiro se quere podes enganchar a él, e son na primeira parte cun 0 a partir do minuto 25-30, que me gusta bastante o equipo que propón. De feito, hai varios minutos nos que o balón está en poder do Arenteiro, nese medio do campo, xogando bastante áxil, con Brais Vale e Bastida bastante activos, movendo ben a pelota, recuperando moi alto, en presión tras pérdida de balón, que a verdade é que non nos reculaban hacia atrás e eles non daban saído, e aí creo que foron os millores minutos do Arenteiro. E a outra foi, sí que é certo que o Arenteiro incluso sale ben na segunda parte, pero se encontra rapidamente con ese 2-0, pero creo que despois do 2-1 todos tiñamos esperanzas de que o partido polo menos fora igualado ata o final do partido e puidéramos ter chances, pero outra vez ese outro error que chegan nese terceiro gol, pois fai que así sexa moi difícil competir. Entonces, bueno, un pouco por apuntar un pouco máis o que decía Fiti, pero creo que eses dous momentos do Arenteiro foron os que tuvo, e creo que non o supo xestionar, non supo xogar o partido, e foi víctima dos seus propios erros regalando o partido. Non sei que che pareceu a ti, Peña, o partido. Para empezar, o Arenteiro ten un 55% de posesión de balón. Iso está claro que tuvo máis posesión que o Mérida. Pero eso é moi ficticio, porque o 55% do que ten o balón o Arenteiro hai que mirar en que fase, en que cae, onde a ten. Ten moito, toca moito atrás entre centrales e algún de Bastida, pero o balón volve atrás. E acabamos, como xa levamos dito moitas semanas, pelotazo de Diego despois xa arriba. Esa é a posición que ten o Arenteiro. Despois non ten unha posición, non ocupa os espacios, non hai poucos xogadores que rompan entre líneas, que van ao espacio, non o ves. Eu non o vexo. Eu verei outro partido despois xa ves as declaracións do adestrador. O adestrador dixo que, bueno, eu non as comparto, pero ele é que mellor o sabe. Se tú despois xa vas e queres ter un resultado favorable ou ter algo,
O Arenteiro tirou unha vez a porta en todo o partido. Unha. Non tirou máis a porta con a vez. Despois xa tuvo o tiro do Ochoa, que lle roubou a carteira ao central e saliu rozando o poste. Foi a ocasión máis clara que tuvo o Arenteiro, esa foi. Tú con eses porcentajes e ese badaje ofensivo é moi difícil. Se despois xa tú ainda regalas por encima 2 goles regalados, bueno, o segundo, para mí tamén é regalado, pero bueno, o segundo vámonos poñer un pouco entre comillas, pero os outros 2 son regalados. O equipo, eu non lle vexo que teña unha intensidade defensiva que digas tú, pois encimamos os xogadores, porque o segundo gol vende, pois o lateral, o que estaba marcando o Extremodiles, non encima, deixo centrar libre, tranquilo, centro, e despois xa claro, veo o delantero Centrodiles e rouboulle a carteira a Gorka. Eso é falta de que o equipo non ten intensidade, é un equipo que es dicir, vos rouba arriba, pero se tú roubas, pero despois xa non eres vertical, se cando roubamos damos o pase atrás, se non temos profundidade, non lle vexo, porque claro, eso é o que se trata, se tú tens que, o que dicimos, tras pérdida hai que roubar, vale, pero ao roubar temos que crear peligro, porque senón é que non pouco importa. Eu non lle quito o equipo que tú aos xogadores verlle que intentan presionar e que intentan correr, eso eu non lle quito o esforzo que están facendo os xogadores, pero é que hai veces que eu creo que o equipo hai veces que non é que non quero ser moi duro, nin quero ser moito, eu pareceme a min que o equipo non está ben traballado. Cando tú roubas arriba, tes que ser profundo, tes que romper, tes que chegar e tes que crear, porque senón mal vamos. É que o xogador inteiro... Sí, semella que outro día, Fiti, non sei que opinas tú destas verbas de Peña, creo que outro día un pouco, o que buscaba un pouco máis ese espacio, sobre todo, era Jordan, Ochoa. Jordan, sobre todo, ten aí 2 intervencións que se mete moi ben á espalda da defensa, que ya pon por diante, creo que nas 2 ocasións é Richarte, pero sí que nos costa moito xerar xogo ofensivo, non? A partir dun xogo posicional, sobre todo, aínda que eu sigo dicindo que creo que o camiño era eses últimos 10-15 minutos da primeira parte, onde o Arenteiro sí que se estaba atopando e sí que estaba conectando ben con eses homes de arriba dende o centro do campo. Sí, pero é que non creamos. Esa é a dificultade que ten o xogador Arenteiro. Ten moita dificultade para crear xogo, muchísima. É que eu vexo, eu non sei, serei, se cabe vexo outras cousas, pero é que eu que vexo, é que non, o Arenteiro ten, en fase ofensiva, eu vexo que vexo moi verde, vexo, ojalá me equivoque, me quite de un pau nos dentes e xa falaremos o próximo domingo e metamos 5 ou 6 ao Pontevedra, pero vexo o equipo moi verde. E pois, bueno, eso, o que che comentaba un pouco, como ves tú esas palabras de Peña? Eu máis que ver o equipo verde, que vexo que non hai nivel no medio do campo. O sea, o meu opinión é que temos o medio centro titular de toda a primeira red máis malo que hai. Estou falando de Brais Val, non? Parece que cada vez que ten o balón ralentiza moitísimo o xogo. É o que comentaba antes así no mini resumen que houve moitas transicións de que estábamos pillando Mérida sen estar colocado na defensa e cada vez que chegaba o balón a Brais era control. Control. 3 controles, tocaba e cando quería abrir o balón o Mérida xa estaba posicionado. Entón, o que non pode ser é que os teus mediocentros, supostamente, que son os que teñen que mover o xogo, ralenticen tanto o xogo, o partido, porque houve moitas ocasións nas que Richarte, vouche dicir William, que andaba por aí polo medio, Ochoa, Dani, que estaban sós arriba. O que facía falta era un último pase, ou abrir unha banda. Sempre que chegaba o balón a Brais, é que perdíamos esa oportunidade de pillar o equipo descolocado. Eu máis que verdes, creo que falta nivel no medio do campo. Non, home, podo estar de acordo en ti, se cadra en algo, que é o que che estaba dicindo, se tú roubas e despois non roubas e non vas, iso é o problema, que é o que tú estás dicindo que ralentiza o equipo, porque se tú roubas tens que ser máis rápido e dicir, buscamos a un lado ou outro, buscamos a media punta, buscamos que intentamos levar o balón con algo de ventaxa, pero claro, cando se tú os dos medios centros reciben e dan a volta, xiran e volven outra vez hacia atrás, ese é o problema do Arenteiro, por eso te digo, eu falaba da posesión, o porcentaje de posesión, claro, é moi bonito, 55, pero claro,
é ficticia. A posesión non sirve de nada. Claro. A mí a posesión non me... Aquí, o importante é que cando tes o balón sepas que facer con el, que sepas chegar á portería. A mí dar toques entre Diego, a defensa e de vez en cando Bastida non me vale de nada. A mí a posesión... Eu podo estar bastante de acordo co que decides en moitas das cousas, totalmente, pero creo que o partido do sábado non é o peor do campo, non é o peor dos partidos o de Brais, vale. A min polo meu gusto, quero decir, sabedes que eu teñome mollado aquí neste programa e teño criticado moito a Brais porque sí que son da opinión que ralentiza moito o xogo, o sea, non fai ese primeiro control bo que xa che deixa perfilado o balón para darlle continuidade á xogada, sei que ten ese debe totalmente, pero creo que outro día non foi dos peores partidos e sobre todo creo que neses tramos nos que antes comentaba donde Arenteiro estaba se facendo forte, parecía levar o paso do partido, de feito non vos esquezades, na primeira parte no Romano, en Mérida, nos últimos 10-15 minutos o propio Mérida asubía o seu propio equipo, aínda que iban gañando, pero non lles estaba gustando como estaba o Mérida. Non, e con isto non trato de... Déixame rematar e despois falades. E con isto non trato de xustificar o desastre que está sendo o equipo, totalmente. Pero sí que creo que hai unha fórmula adecuada e creo que lle faltan moitos automatismos a este equipo. Explícome. Ferreiro é unha baixa que se nota moito. Entonces, este equipo está moi carente desa figura. Eso é dende logo. Pero cando está Ferreiro hai certos automatismos que seguro que a máis grande parte deles os xenera él, cando a fai ese 3-2 apoiándose na banda co extremo con Jordan no lateral, abrindo a defensa entre ese espacio central lateral, e bueno, outra serie deles que fai, que non me vou aquí a enumeralos, pero creo que sin él, outro día, donde máis preocupa o asunto é que non hai adestrador nese aspecto pensando en que non temos eses automatismos para atacar as defensas rivais e é un pouquiño máis por ciencia infusa ou maxia ou calidade de cada un. Xa se Rixarte, donde colleu un par de veces o balón no extremo dereito, fixo unha xogada, sacou un córner, sacou un centro, pero salvo eso, creo que non hai eses rexistrios e eses automatismos. É un pouco o que quería falar. Agora continúa de vos. Sí, bueno, eu douche parte a razón, pero tú non ves que cando nos enfrentamos a un equipo que se nos cerra un pouquiño e tal, non temos eses automatismos que tú estás falando para poder entrar, crear peligro. Iso é o que lle ves cando se pon un equipo ben plantado, porque o Mérida, sí, o que falabas tú, que a afición empezou a subiar e tal, pero é que isto xa ven de atrás, o Mérida non está dando o que ten que dar, e claro, tamén eso se evalúa todo. Pero eu creo que é onde está o problema do Arenteiro. Cando o Mérida diu un pasiño atrás, o Arenteiro si tiña o balón, pero non creaba. Si, tocábamos moito, pero non buscábamos o que tú dices. Faltaba no xome que o Ferreiro que se mete entre líneas, que cae, que o que dis tú, vai a unha banda, intenta facer ese 3 contra 2, aí con quen mellor con Jordan. Claro, pero é que eso teno que solventar Jesús Arribas, porque podeche faltar a Ferreiro, podeche faltar outro, e podeche faltar, ten que ter plan, como dil, ten plan A, ten plan B, e ten plan C, pero está visto que os plans, eu sinto dicilo, pero non os vexo. Vou lanzar unha pregunta aos dous, comezo contigo, Fiti, despois que responda a Peña. Credes que todas estas lesións que está habendo, non? Ferreiro, Mingo, etcétera, evidentemente sabemos que son moi importantes, pero son tan claves ata o punto de chegar e ver que o equipo está como está. Eu creo que é máis problema de carencias do adestrador que problemas de lesións. Porque ao final de todas as lesións que temos no equipo, 11 titular son Mingo e Ferreiro, que son medio equipo, hoxe en día. Pero todas as carencias que vexo no plantel é cousa do adestrador, obviamente. Non, eu creo que outro día o 11 que presentou é un 11 competitivo. Eu non é despreciar os outros xogadores, nin a plantilla e tal, todos conocemos a Ferreiro. Hoxe a baixa que máis vai perjudicar e vai notar o Arenteiro é a baixa de Ferreiro, porque non vamos a descubrir aquí a Ferreiro, eso está clarísimo. Pero é que despois xa dos outros xogadores non creo que o Arenteiro teña que notar a falta de ningún xogador. Eu vexo que no banquillo hai centrales, hai extremos, hai medios centros, eu vexo, hai delanteros, porque
eu vexo así, se cadra equivócome. Aquí se cadra despois xa non é solo empezar a falar solo de Jesús Arribas, que se cadra tamén temos que empezar quen planificou a plantilla, tamén, se cadra hai que facer un pouquiño global todo, non é de botarlle solo... Non, está claro. Os que nos estedes escoitando, gustaríame tamén saber as vosas impresións mentres vos leo no chat, que pensades un pouquiño do que acabamos de falar, non? Se é cuestión de que temos moitas baixas, se é cuestión dunha plantilla non o ben xestionada e confeccionada, por así decirlo, por parte da dirección deportiva, incluso se votades algún xogador de menos que o mellor hoxe podería estar aquí, non sei. Queremos saber as vosas opinións, ídenoslo contando aí polo chat, e así as que vexeu interesantes, pois vou nas comentando aquí para debatir tamén. Bueno, Fiti, prosigue, perdón, que te cortei. O que comentou Peña, non? Que o problema tamén é ben da dirección deportiva, porque ao final a planificación ves que tes 200 defensas e xente en banda que apenas hai. Entón, caise Cuellar e que non ten sus sustitutos. Está Richarte solo. William de Camargo... Falando de eso, sí, vouche facer outra pregunta para introducir e abrir un tema. Creo que outro día, eu, polo menos, que non comentei o tema da alineación, eu agardaba, sinceramente, unha alineación de 5 pezas. Vendo que outro día en Espiñedo a sacou o sábado, con máis baixas que tiña. Eu a verdade que pensei que volvería a facelo, sorprendeume moito, nin que fixera defensa de 5, nin que metera a Yacer nela, e sobre todo que distí, non? Ante a falta de extremos, porque eu vou decir unha cousa, William de Camargo hoxe en día me parece que non é efectivo para enteiro e moito menos na banda. Eso teño que decirlo dende xa. Para min xa... Perdona... No, pero acabo e deixo a Fiti, que xa remato. Digo, non vos sorprendeu un pouco que non se intentara abrochar un pouquiño máis hacia atrás, quizás facer un plantamento máis axeitado fora da casa, non? É o que decía antes, é que non ten ideas claras este tipo. O sea, vas contra o Celta e planteas un partido de 5 defensas. Saiche relativamente ben, porque o equipo daquel día xogou ben. Xogas na casa, volves plantear unha defensa de 5, despois planteas unha defensa de 4, volves a defensa de 4. A semana pasada, que todo o mundo estábamos pensando que ia poñer unha defensa de 5 ante todas as baixas, planteas unha defensa de 4 e non xoga Yacer, que é o teu mellor lateral esquerdo que tes. O sea, é que Yacer o que che dá en defensa e o que che dá en ataque, sobre todo. Diego, sabemos que Diego en ataque dá moitísimo, pero en defensa ten as súas limitacións. É o que distí, non? Eu tamén pensaba que se iba a rompar un poquinho máis, con defensa de 5, e arriba meter xente guerrilleira e a loitar. Tiña moi claro que William iba a xogar porque non xogara a semana pasada, tampouco había moito máis cousas onde meter, pero é o que distí. William na banda non pode xogar porque non fai axudas defensivas. Eso que neste partido podo dicir que foi onde máis se esforzou. Non foi o seu peor partido nesas tarefas defensivas, pero creo que para xogar na banda non vale. Podo comprarche que sea un media punta aí, pero pouco máis. Pero William, toda a súa vida futbolística, onde xogou? Extremo esquerdo. Pois se tes un extremo izquierdo, xogou toda a vida de extremo izquierdo, pois terá que xogar de extremo izquierdo. Ou vamos, ahora vais vir aquí William Camargo e vámonos xogar de delantero centro, vámonos poñer de medio centro. Bueno, pero cando xogaba de extremo esquerdo tiña pernas. Bandas tiña, porque Richard é un xogador de banda, William é xogador de banda. Tiña xogadores de banda, non é dicir que non tiña xogadores de banda. Dame igual, a ver, oficialmente, vamos a ver unha cousa, Peña, eu vou dicir unha cousa, e vou a decir, e non me vou repetir moito máis, espero nos vindeiros programas sobre isto. William de Camargo, sí, é un extremo esquerdo, sempre foi. Evidentemente, vese, aquel que non este cego, veo que non é un xogador que este en plenitud de condicións físicas. Eso veo hasta un cego. Eso é así, é inequívoco. Para decir que, evidentemente, pois o señor Joan Farias, que medio nos engañou ou medio nos mentiu un pouquiño na rolda de prensa, porque ele comentaba que estaba totalmente sano e vese que non é así, porque vese. Entonces, eu falo dunha cousa, para min é un xogador que non pode xogar en banda polo que dice Fiti, porque non ten un balance defensivo axeitado, é dicir, que non lle dá, e aparte se o fai, non lle dá para estar arriba facendo os desbordes que é o que nos ten que dar. Segundo, non o estou vendo facer, é que non está sendo determinante.
non está collendo ese balón en 3/4 e facendo unha acción definitiva. Por lo tanto, a min é un xogador que eu dixémolo en pretemporada, é un xogador que non debería de ter fichado por Club Deportivo Arenteiro. E eu Pero- de aí non me vou mover. Bueno, pero é que eu estou de acordo contigo que non estará ben e tal, pero é que se o fichan, se ele non está ben físicamente ou non está apto para xogar, hai quen ten a responsabilidade toda é o adestrador. Porque se o pon a xogar, Claro. se un adestrador di, no, este xogador non me está para xogar, pois non o poñes a xogar, terás que poñer outro xogador, quen sea, para que che poda rendir ou che dé máis traballo defensivo, Vouche ofensivo, que sea. facer unha pregunta, Peña. Dime. Facer unha pregunta. Dime. Ti crees que o sábado Arribas tiñas todas consigo de meter a William de Camargo, o titular? Na cabeza de Jesús Arribas, que che vou dicir? Na cabeza de Jesús Arribas xa sei que non estás, pero sí que estás na cabeza de Peña e Peña que cree sobre isto. Pois eu creo que non. Móllate. Non estou dicindo que me mollo, que non, sabes que non me escondo. Suficiente. Estou dicindo que non. Que pasa Mira. que a min se despois o pon a xogar, o adestrador está vendo como adestra toda a semana. Sabrá como está, se pode xogar ou non pode xogar. Eu non o sei. Ele é o que ve. Eu aos adestramentos non vou. Non sei. Porque se eu vexo, é que se está botando logo pedras contra o seu tellado, porque se o xogador non está en condicións para xogar, para que o pon a xogar? Digo eu, porque será mellor meter a un xogador que che este ao 100%, se é un mediocentro, se é un, eu non sei, pois igual esa pregunta ten algún tipo de resposta, seguramente. Claro. Antes de que se queredes comentar algo máis sobre o partido, senón vámonos as notas, imos ler un par de comentarios ao respecto de isto que comentábamos. Di por aquí Benito Canela que la culpa es, como dice Peña, tanto del director deportivo como del entrenador. El entrenador sin experiencia y una plantilla de segunda ref. Camilo Miguel Pérez Pérez, que nos dá saudos dende aí dende o Barbanza, saudos de voltos, dice que penso que na plantilla hai unha carencia grande no medio, centro, como pensa un pouco Fiti, non? Porque está claro que o dúo Bastida-Val non xeneran nada en ataque, pero o que máis me preocupa é que ninguén lle quite o posto a Brais Val. Pero é que pode que Totalmente de acordo. Por eso te digo que xoga Camargo. Eu non podo opinar de Julen, de Julen John, de Camargo. Tes o móvil aí a 100, Peña. Teño o móvil, teño que por deixar un minuto. Non hai problema, non te preocupes por elo. Mentres tanto, mira, xa que sacou o nome de Julen John, que creo que ese rapaz ten que cambiar totalmente a actitude, porque cada vez que sai ao campo, un pasotismo, un deixe estar no campo, que dis ti, hostias, tío, eres suplente, eres un rapaz, o sea, tes que sair ao campo e morder, intentar gañar un posto, cando che dan unha oportunidade. Hai unha xogada, xa, na segunda parte, na banda esquerda, que está loitando un balón con lateral dereito do Mérida, e que non me acordo quen foi o outro xogador, que chega e rouba o balón. Está John, queda así, mirando a ver como o seu compañeiro rouba o balón e non é capaz de meter unha perna. Estou, macho, acabas de entrar, tens que demostrar algo se queres xogar. Xa non te podo falar dos adestramentos porque non os vexo, pero ten unha actitude de pasotismo que pensa que por ter un apellido que xa ten que xogar. Non é así. Eu penso que eu creo que non sei se non creo que o faga aposto rapaz, ni moito menos, pero sí que é certo que o lenguaxe corporal cando entra ao campo é unha lenguaxe corporal dun xogador un pouco entregado, derrotado xa dentro do comezo. Dá a sensación esa, non? De que é un rapaz que entra sen apenas confianza. Creo que é un rapaz moi novo, que seguramente sempre estuvo nun entorno xogar evidentemente en equipos como Castela, filial do Alavés, estuvo un ano cedido na Roma. É un xogador que seguro que está moi, por así decirlo, moi mimado, non? E con mimado non quero falar mal del, nin moito menos, senón no sentido de que o millor sempre tuvo outras experiencias, outros tratos, e o millor aquí pois está contando un contexto un pouco complexo. Non é por justificalo. A realidade do fútbol. Sí, exacto, a realidade de fútbol, ni máis ni menos, pero bueno, creo que é un pouco por eso. Mentres ben, Peña, antes de ir cas notas, Darío, se me podes buscar por aí a clasificación, así facémolo agora, antes de dar as notas, como non está Peña, mentres tanto, mentres a comentamos, agardamos a ver se aparece Peña, que tuvo aí unha chamada e tuvo que sair un momento, seguramente unha chamadiña importante do señor Manuel Peña. Contactos para hacer.
Pero xa, así que comentabas como John está así apático, non? Eu teño a sensación de que como que o equipo xa son contas con 13, 14 xogadores e que o resto xa está como desenganchado, non? Non sei se xa ti esa impresión. Sí, é un pouco complexo. Outro día sí que empezou a entrar algún xogador máis, pero bueno, sí que é certo que dá esa sensación. Meteunos por aí xa a clasificación Darío, e vámola a comentar mientras tanto, a ver se regresa a Peña. Primeira derrota do líder do Tenerife, que sigue na primeira posición con 19 puntos. Sorprendente, non? Esa derrota na casa frente a Unionistas. Moi sorprendente. Ninguén contaba con que Tenerife perdese na casa un 0-2 con Unionistas, que, a ver, estaban en descenso, creo que ainda está. Sí, ainda está. Empatados a puntos, creo que estamos. É que nunha clasificación non a podo ver. Ninguén contaba con que Unionistas fose capaz de chegar a Tenerife e sacar os 3 puntos. Non porque non teñan calidade, senón porque, a ver, o Tenerife ven arrasando na súa casa, ninguén contaba que fose perder moitos puntos, non? Sí. Segundo, parece que se mantén aí o Racing de Ferrol con 17 puntos despois de outra victoria este fin de semana na casa deixou finiquitado o partido na primeira parte. Creo que Arenas de Guecho pois é un equipo que sí que fora da casa perde bastante. Sí, é un equipo na casa e un equipo fora. Sí. Terceiro clasificado, Celta B, que perdeu no seu nese derbi que se xogou no Anxo Carro por 2-0. Cuarto, Real Avilés, que empatou a 1 na casa este fin de semana, ainda se puxo con 10 no minuto 49 pola expulsión de Callarga, xogador do Deportivo, e conseguiu adiantarse no marcador. E cuidado con esta Avilés que está facendo un inicio de campeonato. De momento equipo revelación co Guadalajara. Sí. E Guadalajara, outro que mentas, en quinta posición con 12 puntos, outro dos equipos que pechan o playoff. Despois desta fin de semana empataron os nosos dous anteriores rivais, non? O Guadalajara e o Baracaldo. E despois, por aí xa está o Real Madrid e Castela, que suma a súa terceira victoria consecutiva este fin de semana, xa se pon con 12 puntos. O Lugo xa aparece por aí. Pontevedra tamén. Sí, o Lugo xa aparece por aí na zona media nobre, con nunha oitava posición, con 11 puntos. O Pontevedra tamén, despois de sacar un empate, despois de ir perdendo 0-2 en Pasarón, tamén conseguiu empate a uns, conseguiu os 11 puntos, conseguiu empate a 2 co Osasuna B. E despois xa nos topamos o Arenteiro, na posición 15ª, bailando aí cos postos de descenso, con 9 puntos. E xa en descenso Unionistas con eses 9 puntos, Atleti B 9 puntos tamén, Mérida despois de gañarnos con 9 puntos, Arenas de Guecho 8 puntos, e un último clasificado ese Ourense que está pasando un pouco do ano pasado, pero esta vez incluso un pouquiño máis preocupante, non? 4 puntos. Sí, a Ourense vexolle as cousas bastante difíciles. Non creo que poida volver a facer o do ano pasado, pero que sí que estou vendo na clasificación é que tras 8 xornadas empeza a sentarse un pouquiño a cousa, non? Os que se supoña que iban a estar arriba, empezan a estar arriba, quitamos a sorpresa do Avilés e do Guadalajara, pero polo resto, máis ou menos, é o que se contaba ao inicio de tempada, non? Igual o Pontevedra eu contaba que estivese un pouquiño máis abaixo, pero polo resto, e o Mérida moito máis arriba, non? Sí. Pero polo resto, máis ou menos é o que esperábamos ao iniciar a tempada. Sí. Ao final, o fútbol ponte no seu lugar, non? Onde tes que estar. Ainda que non está todavía moi agrietada, non? Por así decirlo, a clasificación. Ainda está, salvo pois o Tenerife e o Racing de Ferrol, o resto de equipos pois ainda non están, quero dicir, moi distanciados entre sí, pero sí que é certo que comenzan un pouco a verse as intencións. O que me está fallando un pouquiño é o Zamora, que está aí metido aí abaixo, volveu perder este fin de semana, e semella non levantar aí moita cabeza. Pero ten un equipazo e creo que vai ser outro dos que tamén vai ir para arriba. Non sei que... A priori Mérida e Zamora serían os que deberían estar onde está o Guadalajara e o Avilés, non? Así o meu entender, non? Sí, pero o fútbol é caprichoso e
ao final decídese no verde. Aquí o nome e os xogadores non o fan todo. Pois sí, bueno, vamos, aínda non viña a Peña, vamos a empezar cas notas e vamos ir dando as nosas, non? Cando Peña pois chegue, pois que dé as súas e senón, pois tarda un poquinho máis, pois dámolas nós por el e xa está. Así que Darío, cando poidas, exacto, mira que temos aí un nivel Que espectacular. obediente, Sí, super que obediente este rapaz. Sí, señor. Entonces, bueno, vamos comezar con Fiti, que vai valorar o noso porteiro a Diego García, así que adiante, Fiti. Vale, pois voulle dar un 4. Iba a dar moita menos puntuación, pero, a ver, ao final ves o partido, quitando o fallo que ten no primeiro gol, ao final, pois creo que ainda salva un par deles tamén, non? Entón, Sí. Facendo un global, voulle dar un 4, pues, tendo en conta que o primeiro gol é culpa dele e de Jordan, non? Sí, totalmente. Vale, perfecto. Vamos a seguir, vamos a saltarnos a Jordan e vamos a seguir con Luca Lor, que o fago eu. Para min, Luca é un pouquiño do máis salvable outro día, o central almeriense. Entonces, bueno, Daríos, a Luca, pois vamos lle dar, eu voulle dar un 6. Creo que é unha nota, evidentemente, pois se hubiera sido outro resultado, sería un pouquiño máis alta. Creo que está bastante correcto. Creo que o único da defensa que se impón nos duelos, se non gaña o 100%, casi gaña o 90%, e bueno, pois é un xogador que habrá que velo, que tamén ao final do partido quedou un pouquiño aí lamentándose, un pouquiño tieso, e agardemos que tampouco teña unha lesión. Así que nada, ese 6 para Luca Lor. Vamos a tamén sacar... O que me sorprendeu... Didi. O que me sorprendeu de Luca é como se incorporaba ao ataque. Parecía Beckenbauer. Non sei se lembras, hai varias xogadas en que en vez de subir Jordan a banda, sube el. E dices, un fenómeno, non? Ao final, claro, son 90 minutos e os gemelgos, pois... Sí. Así que había algunha vez que buscaba, incluso entraba por ese carril dereito conducindo, incluso buscaba a pared incorporarse, ou aí unha xogada que incluso se lamentaba de que non lla devolveran, porque se hubiera filtrado un bo pase o compañeiro, pois podía haber quedado incluso só diante da portería, pero sí, a verdade que todo unha entrega e todo un saber estar, e incluso certa elegancia, aínda que non ten un uso moi aseado da pelota. Vamos continuar contigo, Fiti, e o teu próximo é Gorka, o outro central. Pois, é a antítesi de Luca Lor, non? Outra vez retratado nun gol, pouco máis que decir, non? Vexolle unha falta de intensidade sempre nas marcaxes que non son propias dun central desa categoría, non? Porque ao final sabemos de onde ven. É un xogador que ten calidade, pero do que ese un contra un está sempre salindo moi retratado. Te digo, un 3. Un 3 a Gorka, non? Sí, eu creo que no aspecto do xogo Gorka non está mal, pero ten certos detalles puntuais, tácticos, técnicos que o fanlle restar moito. Creo que outro día, pois, creo que nos está dando unha de cal e unha de area nos partidos, non? Sí, pero ao final é un defensa cando falla igual que o porteiro, non? Sí. É unha ocasión, suele ser unha ocasión de gol. Notase todavía máis. Bueno, vamos saltar a Diego Moreno, se despois pois non conseguimos que retorne Peña, pois xa facemos as últimas notas. Eso, vamos con Brais Val, o centrocampista do Club Deportivo Arenteiro, que me toca a mí. Eu voulle dar un 5,5, porque xa che digo, gústame o partido que fai, gústame certos tramos do mesmo. Creo que outro día, pois, en relación a outros partidos está un pouquiño mellor, sen tampouco ser unha excelencia, e creo que quizáis con un pouquiño máis de confianza
o mellor alcanza un pouquiño ese nivel que lle poida dar ao Alenteiro un pouco de claridade nese posto do 5 ou do 6, según uns e outros. Así que nada, un 5,5 para Braisval e bueno, espero que siga indo hacia adiante ou, bueno, que evolucione. Vamos con Bastida, o seu compañeiro Fiti. Pois o que comentei así no resumo, no? Na primeira parte xa fai un pase atrás a Diego que o compromete moitísimo porque se non me equivoco estaba Álvaro presionando moito a Diego, ten que facer unha picada para esquivalo, primer erro, gravísimo, e xa na segunda parte volve a facer o mesmo, dar unha cesión sen mirar, asistencia a Álvaro, hat-trick, e poñémonos 3-1, un 2. Vale, pois un 2 sobre todo por eses erros que ten a hora de dar os pases, tanto no primeiro gol, o sea, na primeira parte nese caso que para min é incluso máis grave, non? Que o segundo. Creo que evidentemente sendo un erro del, non te dá a sensación quizáis que sexa unha pauta de Arribas, explícome por que xo digo. Porque parece un pouco unha directriz dende o banco sen, home, evidentemente o adestrador non te vai mandar a pelota sen se hai un rival ali ao lado, non? Pero un pouco como a desa de defender algún córner cas costas, non? Como nese gol que nos meten o día de Barreiro, despois hai outros partidos en Espiñedo onde se ven cousas similares. Non sei, tú crees que foi un fallo totalmente de Bastida ou perdón? Para min é fallo imperdonable, porque é un pase sin mirar atrás, unha asistencia. Quen foi unha asistencia a Álvaro, totalmente, non? Na primeira parte está Diego que chega para salvala, pero que na segunda é que nos vendeu. E que acabou co partido, non? Cando podíamos estar apretando un pouco, foi cando acabou. Aí acabou o partido. Entón, doulle un 2 por... Un 2, Darío, un 2 aí para Bastida, por favor, ponnos aí na nota. Mentras tanto, tamén, a ver se me pode xa incorporar ao señor Peña, que tamén se topa aquí entre nós, xa me mandou aquí un mensaje, xa te vin de que estás por aquí, Peña, e a ver se non lo podes poñer xa en pantalla para saludalo e xa reincorporarnos cas súas notas, non? Aí para eses que nos estivemos saltando. Vale, aí o temos pinchado. Peña. Sí, son traballo, son cosas de traballo no, e a veces xa me imaginábamos. Non podes deixar... O que pasa é que escoitábamos aí todo o que estabas a falar, eran todo billetes de 100, billetes de 200. De 500, chistorras. Acórdate de mutearte cando fagas unha destas. Ai, pois é que claro, era tan tal... Saliches coas prisas. Empezamos xa cas notas, entonces, bueno, íbamos saltando os teus, así que ahora vas ter que dar os dous laterales do Alenteiro as notas do outro día. Imos comezar con Jordan, xa sabes a dinámica. Primeiro de todo, di a nota que lle das e logo a breve explicación. Pois os dous laterales, vou xa dar os dous e si xa... No, pero bueno, un logo. Primeiro un e logo outro. A Jordan, pois vamos lle dar un 3. Vale. Hostia. Sí, bueno, eu non o vin como duro. Sí, eu non vin como outros partidos, digo a verdade, outro día non aportou nin defensivamente nin ataque, outro día sento ser duro, pero non me gustou. Quen era? De Moreno, non? E despois, ahora pasamos con Diego Moreno, Darío, o lateral esquerdo do Alenteiro. A Diego Moreno voulle poñer un punto máis, un 4, porque en ataque, en defensa non me deixa moito que desear. En ataque, sí, en ataque vai ben. Marcou o gol e por iso lle dou un 4, porque tuvo varias internadas pola banda e, bueno, por iso lle dou un 4. Estás duro, nin o autor do gol. Dixen que iba a ser duro esta semana. Sí. Peña, pero... Dime. Non me estarás a copiar os apuntes, porque eu nos apuntes tiña un 3 a Jordan e un 4 tamén a Diego Moreno. Pasou por interno. No, é que ahora son como chaman estes que leen as mentes. El hincha antes de empezar o programa. Sí, señor. Bueno, vamos co siguiente xogador, a ver por onde nos habíamos quedado. Creo que o último fora Steve Bastida, ¿no? Con
Sí, quedan os tres de arriba Non, Fiti, sí. e o dianteiro. Imos ahora con Richalte, volveche tocar, Peña, outra vez, o extremo dereito andaluz. Bueno, a Richard te voulle poñer un 5, porque hai veces que recibiu o balón e intentouno, como sempre ir, que cada vez que recibo o balón quere encarar e intentouno varias veces, non lle saliu, pero bueno, foi un xogador que estuvo aí sempre no loita aí, estuvo aí sempre peleando e bueno, un rapaz que a min non me disgusta, ojalá nos aporte máis. Eu creo que xornada a xornada, se ten titularidade e il se propón, eu creo que pode dar ao Arenteiro moito máis. Vale, perfecto, pois nada, imos co sustituto outro día de David Ferreiro nesa media punta, Dani García, que desta vez Dani García, como estou? Dani González, perdón. Dani González. Estou pletórico. Que desta vez tócame a min evaluar ao bo de Dani. E bueno, si que é certo que un xogador que teño ganas de ver nesas posicións, creo que outro día non estuvo ben. Tuvo algún detalle que sí que me gustou dese xogador que aparentemente pois é Dani González, que creo que hai moito por descubrir aí, pero evidentemente outro día non foi o dele. Entonces a Dani González, primeiro de todo, voulle dar un 2. Vou ser duro por eso, porque agardaba unha boa actuación do xogador cántabro. E bueno, pois tamén hai que contar que a expulsión creo que é unha cousa, como xa comentábamos antes no análise do partido, creo que son 2 erros de xogador novo, de tontos, de non ser ese xogador veterano, non, na categoría que che van cobrar as 2 amarelas. E bueno, sobre todo nesa segunda, cando se bota el mouse a cabeza, el xa sabe perfectamente que o van a expulsar. E o problema deso xa non só é o partido, que casi xa o tiñas perdido con ese 3-1, pero bueno, ainda había certa esperanza, pero é o que te perdes na semana que ven ca cantidade de baixas que hai, que creo que máis, incluso máis importante. Así que nada, un 2 para Dani González. Vamos pasar con Fiti, que creo que che toca a ti ahora, con William de Camargo, o 10 do Club Deportivo Arenteiro. Bueno, pois non lle vou dar un aprobado, lógicamente, un 4, Mira, porque dentro do... Perdón, Fiti, que para poñer as notas de William de Camargo está fino, Darío. Está fino, Darío, Doulle un 4 porque, aínda que non está para xogar o fútbol, creo que dentro dos partidos que fixo, creo que onde máis se lle viron cousas, non? En aspectos defensivos fixo un pouquiño máis que outras veces, en ataque fixo un pouquiño máis que outras veces, entón, un suspenso, pero preto do aprobado. Ti que o coñeces ben, Fiti, donde diríamos que sería un xogador óptimo para o Club Deportivo Arenteiro, William de Camargo? A que porcentaxe do seu nivel? Hoxe por hoxe, o sitio de William de Camargo, onde mellor pode rendir... Non o sitio xa máis ou menos o sabemos, pero digo, a que nivel do seu porcentaxe de máximo nivel que ti lle tes visto é necesario que este para que poida darlle algo ao Club Deportivo Arenteiro? Ten que estar mínimo a un 70% do que era, senón hoxe por hoxe poñe que está un 30%, que non ten esa explosividade. A ver, a calidad sigue tendo. De feito, hai moitas xogadas que o intenta, pero é que ao non ter físico, neste fútbol de hoxe en día, se non ter físico non pode facer moito. Fiti, un inciso. Se para coller a forma, que vamos supoñer que está ben para xugar, que vamos a decir que para coller a forma física e poder entrar e tal, ten que xugar. É que senón é imposible. Pero é un xogador que non vai coller a forma física, porque ten problemas de salud nas rodillas. Bueno, hasta aí xa eu sí que xa non me meto, que eu sí que xa non sei, pero bueno, un xogador para que ten que xogar, se non xoga, é vos populi. No, vos populi, sí, eso é certo, pero... Bueno, vale, pois pasamos ao seguinte xogador. Creo que xa hai o tema William de Camargo, hoxe xa lle dimos bastante ben. Peña, imos con Ochoa, dianteiro centro, do titular do Club Deportivo Arenteiro.
Pois, para min, é o teu turno, Peña. para min foi dos xogadores que máis me gustou do Club Deportivo Arenteiro. Foi un xogador que os balos que recibiu luchounos, estuvo aí sempre cos centrales tal, e a ocasión máis clara que tuvemos foi dir, que foi por presión, por ir polo balón e chegou e meteu ali a punteiriña que non entrou a gol por pouco. Nota, Un Peña. 6. Un 6. É que sempre te escaces. Primeiro Bueno, nota, pero que despois... bueno, Porque pois un eu 6. xa cho digo porque sei que tú te vas a estender, entonces pois Vale, un 6. por la nota. Entón, gustouche, non? Xenera hai dúas ocasións, pero Para min gustoume. un pouco desatinado de cada porta, non? Sí, bueno, desatinado porque tamén este é o terceiro partido que leva de titular, creo. Il vacíase no campo, porque é un xogador que se vacía, vacías o traballo que fai ele arriba peleando, e as ocasións que tuvemos foi porque unha creou na il, porque foi pola presión que fixo e foi por querer e ir e meteu ali a puteiriña. Eu, para min, non me está disgustando o chaval, Sí, Vale. o Xoan sempre foi peleón, xa no Lugo, no Depor. Bueno, no É un Lugo xogador moi peleón. ano pasado Ao pouco que podo xogar, máis sombras que luces, faltalle gol. Moito gol. Outro día, pois as dúas que ten, polo menos unha ten que ir pa Cazuela. Entonces, bueno, o debe que lle vexo. Imos con xa suplentes, co primeiro deles, o primeiro que entrou, que creo que foi o cambio de Alfa por Jordan, así que Mamadou Alfa, pois toca a min desta vez, creo que é a primeira vez, se non é a primeira, a segunda, co Balú este ano. Creo que é a segunda. Sí, Alfa tamén vou ser bastante duro, porque non me gustou nada outro día, pero nada. Así que voulle dar un 2 tamén. Creo que non aportou nada hacia adiante. Creo que hacia atrás ten unha pérdida aí nun balón que casi nos costa unha contra nun gol que foi, pero delictiva. Non me gustou absolutamente nada. Creo que o peor partido que lle teño visto de todos os que xogou. E a verdade que outro día pois non estivo a nivel todo o equipo, pero el tampouco en especial. Hai que, o que non o comentamos, na segunda parte hai unha xogada que entra na área, que o agarran, se tira é penalti. Correcto, aí esa xogada, si el se vai ao chao, penso que estou seguro de 100% de que lle quitan penalti. Pero se cadra foi polo impetu de querer chegar, non se tirou pola ansia. Pero o xogador pouco listo. Bueno, pero se te tiras, pides o VAR e pides penalti seguro. Pensei o mesmo. Pois sí, vale, pois imos co seguinte. Tócalle a City e non é outro que o gran Julen John Guerrero, o cachorro, onde vai? Pois de Portugalete, perdón. O que estivemos falando antes, non? Que mentras Peña estaba ausente. Vexolle unha falta de actitude, de profesionalismo no campo que non creo que por levar o apellido Guerreiro poda saltar o campo e pensar que xa ten todo feito. Entón, voulle dar un 3. De feito, hai outra xogada que antes non xa nomei, que tamén me fixei, un balón que perde, que se queda no chao, e en vez de levantarse e seguir presionando, en vez de facer eso, colle e se queda no chao como protestando ou lamentándose pola xogada. Tamén é outro debe que se lleveu aí ao bo de Julen. Sí, falta de actitude. Sí, totalmente de acordo. Bueno, xa estamos casi rematando coas valoracións. Imos co turno de Lluís Yacer, Peña, o lateral esquerdo do Club Deportivo Arenteiro, que outro día tamén entra en torno ao minuto 70 e pico. Que pensas e que opinas del outro día? Vou dar un 4, pero non doi un 4 por dicir voulle poñer unha nota, pero non lle vi nada. Outro día, bueno, o partido xa estaba como estaba, pero non foi un dos partidos que non me aportou nada, Yacer. No, tamén entra nun contexto no que xa é complicado, de feito. Sí, xa non afrontas o partido da mesma maneira, non? Claro, é un cambio que entra nun momento... De feito, creo que estou aquí repasando e creo que efectivamente o troco prodúcese ese doble toco que entra con Julen John, entra xusto no momento en que expulsan a Dani, entran tanto Julen como el por Moreno e Richarte. Entra nun momento do partido que con 3-1, con un home menos e tal... Sí, é un contexto complexo. De feito, entrou algo perdido.
Sí, non, Porque como... hai unha xogada na que lle ganan a espalda moi fácil, despois sí que, a ver, ten unha velocidade diabrada e recupera, pero sí que entrou algo despistado. Sí. Sí, pero penso que ten moito que ver o contexto no que entras tamén, claro. Imos agora con Adilson, co mediocentro do Club Deportivo Alenteiro, que outro día entra en banda esquerda, a verdade? Un pouco xa o equipo deslavazado, non? Poñeno nesa banda esquerda, quizáis un pouco para, non sei, para peinar algún balón con esa altura que ten, e bueno, pois sinceramente creo que sería un pouco non sei como chamalo, senón un pouco injusto con el suspendelo, voulle dar un SC porque creo que outro día non sería un pouco injusto valoralo. Sí, co partido xa rematado, entonces voulle dar un SC o Boda Dilson. E nada, por último, imos con Fiti, Con Fer. Fer Iglesias, que non sei como biches. A ver, Fer sería un SC tamén, non? Pero Rapaz do Pobo, vou ser generoso con el, voulle dar un 5, sobre todo pola xogada que fixo na banda, non sei se te lembras, na que lle dan o balón e abre as pernas, deixe pasar o balón e encara, non lle sei ben porque cortou o defensa, pero bueno, foi unha xogada que, bueno, bastante ben para non ter nada de minutos, saltarse dúas categorías, non, porque ven de terceira ref, Sí. dar o salto a primeira ref, pois pareceme unha xogada de actitude, non? Xa que é un xogador do Pobo, vamos de un 5 a un aprobado. Non, pola intensidade que puxo. É unha ledicia eso, a intensidade que puxo. O rapaz, evidentemente, notase que sinte os cores, que entrou eso, 5 minutiños máis o desconto e deu todo. Diu todo o que tiña. Nada que reprocharle de logo. De feito, todo o contrario, unha alegría, non? Que un xogador da comarca debute en primeira ref co equipo do Pobo. E para min un orgullo tremendo e fantástico polo rapaz e parabéns a Fer por ese debut e o Gallá pois poida ir pouco a pouco tendo algún minutiño máis que seguro que vai merecendo. E nada, ata aí o que foi a avaliación dos xogadores. Imos coa avaliación do adestador con Jesús Arribas, xa non lo podes poñer por aí, Darío. Imos empezar con Peña, Peña, vouche deixar aí que evalúes o gran Jesús Arribas nesa derrota por 3-1 o sábado. Pois voulle dar un 4, vou non suspender. Bastante. Non me... Se lle dices 4 puntos máis que a min. Bueno, vou dar un 4 eu quero ter confianza nil, a ver se se fai co equipo, porque creo que tense que facer co equipo, ten que... Non sei se terá que, como digo eu, moitas veces chegar ao vestuario e cabrearse con algún xogador ou con alguén, dicirlle aos xogadores, cando teñen esos fallos defensivos, vamos estar de acordo que non é quen defende nin quen ataca, ten a culpa de que os errores non son dil, pero é o que lle ten que dar intensidade. E eu, para min, ten que chegar e dicirlle aos xogadores que tuveron o fallo, dicirlle que hai que marcar unha intensidade, que hai que rillarlle a orella ao delantero, ríllase a orella. Se hai que, o que sea, meter o codo, meter o corpo, pero hai que ter outra intensidade. Eu é o que vexo que ten que... Os xogadores tennos que rillar, porque eu sou un adestrador e teño mis fallos, porque non é o primeiro, nin o segundo, nin o terceiro, que levamos no que van de jornadas moitos errores clamorosos que non se poden ter. Non se pode, está ben que teñas nun partido, pero non podemos levar en 4 ou 5 partidos unhos errores, tanto por faltas laterales como por falta de concentración. No, eso, aí el ten que, se ten que pegar un puñetazo na mesa ou ten que romper unha porta na Uceira ou con quen sea, ten o que facer. Eu, por eso, lle vou dar un 4. Non é un suspendo por... Vale. Perfecto, Peña, un 4 para Jesús Arribas. Quedou claro. Fiti, tócache. Que lle das a Jesús? Un guión. Que eso? Un guión por... Pois un 0. Veña. Vale. Un 0 porque xa non lle compro o seu discurso, non. A roda de prensa que dar, este foi o partido que estivemos plantexando durante toda a semana, foi o que íamos facer, non xo compro. Non xo compro porque o equipo non fixo nada. Estivemos perdidos, un equipo que defensivamente pareceu bastante malo, non fomos capaces de crearlle moitas ocasións, xa non lle compro máis o discurso. Creo que vese superado pola situación,
non ten ideas, temos moitos erros, non se corrixen, os cambios son lamentables, xogadores fora de posición moitas veces, vexo que ten o equipo xa desmantelado, creo que moitos xogadores xa non confían en él, Arribas vaite xa. Vale, bastante claro, directo e moi conciso. Fiti, moi duro. E levaba un plan de partido, pero chega ao plan de partido, no minuto 1 rompenche ese plan, que sí, que ten culpa, non vou dicir que non tiña culpa, non lle vou dicir que non tiña culpa. Un adestrador tense que saber sobrepoñer as consecuencias. Encaixes un gol no minuto 1, non sabe reaccionar. Pasa hoxe, pasou a semana pasada, pasou hace 2 semanas, fai 3, fai 4, van 8 xornadas e segue sen espabilar. O equipo segue sen estar traballado. Defensivamente, en balón parado somos demenciales. Non hai melloría, todo o contrario, empeoramos. Señora Rivas, Vale. aporta. Perfecto. Creo que quedou bastante clara a opinión de Fiti. Vou eu camiña, eu non vou engadir moito máis do que levamos falado. Eu voulle dar un 2 a Rivas. Evidentemente non me gustou nada o partido do outro día. Creo que sí que é certo que pode haber algunha cousa salvable en certos tramos do partido, estando de acordo no que di en roda de prensa, pero non estou de acordo neso que comentaba Fiti tamén, de que este era o plan de partido agardado, porque non pode ser nunca un plan de partido a seguir cando te pos un 0 no minuto 1. Entonces, eso cambia radicalmente todo o partido, que sí que o dixo, pero creo que o equipo non foi equipo ata o minuto 25-30. Eses 20 e pico minutos previos tirounos totalmente a basura, como tirou totalmente certos erros que houbo estruturales e, bueno, despois individuales nos goles, que en certo modo son responsabilidade del por, ao mellor, non saber elixir o xogador ou non ter conectado o xogador ou como lle queiras chamar, pero tamén son responsabilidade del. Así que, para min, Jesús Arribas, un 2 o outro día. Imos rapidamente, que vamos fatal de tempo. Comodín, Peña, queres usalo? Non, vou usar. Hoxe vou usar por primeira vez a puntuación de Fiti con Jesús Arribas. Vale, estabas un pouco máis logo. Sí, vale. Eu diño un 4, Perfecto, non estás de acordo aí con ele. Fiti, comodín, queres usar? Bueno, vai usar comigo. Sí, ¿ves? Con Brais Val. No, entón é comigo. No, eu non... Sí, ese... No, é comigo. Ese 5,5 que lle diches, eu baixo un 3. Porque creo que no que eran as salidas de balón, que se metía moitas veces como lateral esquerdo, cortaba moitas veces o que era unha liña de pase, e cando veía que non lle daban a él, queríase meter hacia o medio e cortaba xusto a liña de pase que se acababa de crear con Diego Moreno ou con William, e que todo o partido así. Entón, creo que non... Facía el por un lado e polo outro facía o Bastida bastante. Creo que era unha directriz bastante marcada do outro día. Non sei con que intención, a verdade, estuvenlle dando voltas e non lle toquei moito. Sí, bueno. Non sei como que quen comentaba, non? Hoxe creo que foi no traballo. Cando un medio centro queres que saque o balón xogado, o normal é que se meta entre os centrais e non no de lateral esquerdo, non? Creo. No, é o máis normal. Cross facía o moito, pero bueno, Cross era igual. Fiti, pero o Arenteiro non sale co medio centro, desde atrás, ca línea de 3. O Arenteiro xoga moito con Diego, que lle fai esa labor. Sí, claro, evidentemente. Entendes? Se tú metes a Brais ali ou a Bastida, estás perdendo. O Arenteiro basase moito que xoga con Diego, que é o que lle fai a salida. Non lle vamos a descubrir as virtudes que ten Diego co balón nos pés, sabémoslo. Non vas meter un xogador ali cando tes o porteiro que che sabe facer eso, porque para min, eu digo a verdade, o Diego, para min é o mellor porteiro da categoría cos pés, con diferencia. Todo o que levo visto. O ano pasado e este ano. Que pasa? O problema do Arenteiro está... Peña, Diego non pode ser o noso medio centro. Non, estamos de acordo. Neso estamos de acordo. Diego ten que ser un recurso a hora de sair. Sí, pero eso estamos de acordo. Pero tú non podes meter un medio centro cando tes a Diego que se sabe xogar co balón nos pés. Porque se tú metes ali o medio centro, hai maneiras. Pero bueno, é outro debate, exactamente. Bueno, vamos fatal de tempo. Perdona de que vos corte, pero temos que dar brío. Non sei se queredes comentar algo máis do que foi o partido. Creo que quedou bastante Nada. Así que nada, Darío, imos xa ca última sección e darlle bastante brío ao asunto. Sección novas.
me pisaran todo o día. E chegas tarde a clase e suspendes un exame. E por riba jueves e tes que salir. E que bonita está polas noites Compostela. Que bonita está todos vomitando nela. Que bonita está polas noites Compostela. Que bonita está. Bueno, pois nada, xa estamos de volta e nada, vamos a fume de carozo que nos temos que ir. Imos repasar o que son os resultados dos dous equipos seniors do clube, tanto o Arenteiro Promesas como o Arenteiro Femenino, que xogaban pois este fin de semana os seus respectivos duelos. Imos comezar co Arenteiro Femenino, que xogaba na casa do Atlético San Pedro, líder da categoría, e levou pois un serio correctivo. Evidentemente estamos falando dun equipo que estuven vendo, leva 23 goles a favor, 4 en contra, os partidos gañados, pois estamos falando dun dominador claro hasta agora da Liga, competición nova para as rapazas, así que, bueno, é unha cuestión de aprendizaxe, perdón, e seguro que pouco a pouco pois van ir colléndolle máis brío a categoría. De todas formas, xa conseguiron un par de victorias e sitúanse aí nesa zona media, na 10ª posición clasificatoria, e pa semana reciben o Sardo Mabé, que é o actual colista, pois está o mellor este fin de semana poden ter un pouquiño máis doado, que sen haber rivais doados, pois aparentemente pois un partido máis factible para conseguir esos 3 puntos, así que nada, moita sorte para elas. En canto o Arenteiro B, ese Arenteiro B con moita polémica nestas últimas semanas, dimes e diretes, non, no equipo do filial do Arenteiro, donde hubo moito rebumbio, e que este foron a goles co filial da Unión Deportiva Ourense, que ata agora non había conseguido ningunha victoria, consigue estrenar o Casilleiro con un gol a 0 diante do noso filial, e bueno, pois a derrota do equipo, que non fai, ademais, facer que as cousas vayan a millor, bueno, pois hai ten que haber unha situación bastante complexa, non? E comprometida. O Arenteiro B sigue nos postos altos, con 12 puntos, na 5ª posición, pero bueno, que seguramente a cousa pois poda estar un poquinho axitada, non? Creo que, se non me lembro mal, dixeronme hoxe que o Arenteiro B a día de hoxe ten 6 ou 7 xogadores do primeiro equipo, non? Estábamos falando. Si é algo no que deberíamos de incidir, non? O que está a pasar co filial do Arenteiro, non? De momento, dende o clube non se dá moita... non se comunica moito o que está a pasar, pero, bueno, así polas oídas, a cousa parece que é máis preocupante do que queren dar a ver, non? É o que diz ti. Pola información que teño, polo que me comentan, sei que hai 5 ou 6 xogadores que deixaron o club, que se marcharon, que esta semana creo que foron 13 xogadores a xogar a Coles, que foi onde perdeu 1-0, creo que foi, non? Que perderon... Se andan tirando de juvenis. Que tiveron que reforzar con rapaces dos juveniles. Algo pasa, está claro que na base está pasando algo. Nos preguntas e nadie che dá respostas, pois eles sabrán. Se queren algún día teñen os micros abertos daqui, como di Milito, que aquí non mando nada, que Milito é o que leva o programa, e tamén teñen os micros da cadena SER para se queren dar algunha explicación, se queren comentar algo, se queren falar do que... Porque, claro, os rumores é ter rumores dun lado, rumores do outro. Eu sei que os pais e a cousa non pinta ben na base, non sabrán eles o que está pasando na base. Eu sei algunhas cousas, pero alá eles que fagan o que vexan, o que mellor vean que sea para a canteira. Milito, non quero meterme no teu programa, pero hai un comentario aí de... Sí, o... Queres leo. A que che pareces o do entrenador, dis que... Sí. De que comentarista? A ver, é que... Sí, dice aquí comentarista, si no ganan el Pontevedra se dice que se echa a Rivas y que ya se tiene al sustituto Jorge Nitales, actualmente sin equipo. Non sei quen é ese Podrá Nitales. dar... É que eu tampouco me dou conta. Que Jorge Nitales
quero dicir, é un pouco guasa me dá a mí, porque Claro, Hombre, eu creo que sí. genitales. Que eu parece por eso te dixen o que... é que che iba a dicir, é que Jorge Genitales só coñecía a, bueno, había un dianteiro mítico, pero é que non sei se nin se chamaría Jorge, entón E xa por non o eso- iba a ler, porque Pero cando eu vin creo o que- tema sabía que era para Claro. o Bar La Cantina out of contest, pero bueno, Claro. xa que o quixeches ler tú, pois Sí, pero- lémolo, non hai problema. Bueno, pois nada, eso, unha pequena bromiña para acabar, a verdade é Claro, que tamén me que sumo... hai que darlle algo de broma a isto, porque Sí, senón... home, sí. Non hai caso. Claro, que se hai que Xa, facer Sí. algo... xa quedou Se aí te parece o... pouca broma que levamos, No. Sí, sí. Nada, simplemente comentar que a semana pasada non acertou ninguén a porra, vamos a Anduveches facer tú dúas... cerca, creo, Milito, que Sí, tú anduveches cerca. eu dixen dous que perdíamos, pero andou en preto, sí. Así que vamos facer dúas cousas, para que Darío lle dé tempo, porque quero facer unha pequena promoción para pechar o programa, así que Darío, véteme collendo por aí as fotos que che pasei a tarde, imos ir ca porra do partido do fin de semana nese derbi contra o Pontevedra, domingo 12 da mañá en Espiñedo. Peña, como vai ser o resultado do domingo? Pois eu vexo un partido moi complicado, porque o equipo, vendo que os resultados non o están acompañando, o equipo vai se sentir algo nervioso, vai xogar algo na casa, e cada afición con que as cousas, se cada non empece como teñe que empezar, o resultado non se vai adecuando a nós, e se o fútbol seguimos sendo co mesmo fútbol, pois pode ser que a afición se poña un pouco nerviosa e vexo un partido complicado, porque temos que empezar a ganar algún partido. Sabemos que esta categoría é moi complicada. Peña, dalle, porra. 1-0. 1-0 parenteiro, dis. Yo, non vou Vale. dicir 1-0. Perfecto. Fiti, que resultado das ti? 0-1, gol de Tiago. Ti queres encender os ánimos. Tú queres encender os ánimos? Eu creo que que o Pontevedra non é que está a un nivel moi grande, pero outro día vin parte do partido e tiveron boa reacción. Non, empatou o partido pola afición. Sí, bueno, por todo un pouco. Bueno, a afición non te crees que... Non, a afición que Barcelona... teña estaba ali encima deles, e o equipo botónos encima. Bueno, nin tanto. Nin tanto. Sí. Bueno, nada, eu vou dicir un 2-2, pero con pouca... Caramba. Sinceramente, con pouca confianza. Así que nada, Darío, non sei se tes por aí... bueno, Darío dime por aí que a súa porra é o máis optimista de todos, o coproductor baixo a sombra, e di un 2-0 a favor do Club Deportivo Arenteiro, entendo. Se me di primeiro 2, entendo que será a favor dos locais. Así que nada, Darío, se metes por aí as fotiños e se más pinchas, comento a promoción. Aí está, Dios, que maravilla, home. Que maravilla. Isto é unha maravilla. Bueno, aí tedes unhas suadoiros tremendos da Peña das Tropas de Flores, que creo que están a puntiño de chegar, non creo que tarden moito, quizáis 15 días como moito, donde podedes facer a reserva se vos gusta algún das dous modelos que hai, tanto verde como negro, que sacaron nestes días a promocionar, e nada, podedes seguilos na súa conta de Instagram, de Xe, de Facebook, Tropas de Flores, e aí tedes toda a información, podedes facer a preventa ou a reserva do mesmo suadoiro. Creo que para os non socios de Tropas está a 30 euros e para os socios hai cun pouquiño de desconto a 25 euros. Con capucha, serigrafeado por diante, coas letras e os iniciais de Tropas de Flores e por detrás, como podedes ver, co escudo. Así que nada, queda aí a promoción feita, tanto en verde como en negro, collede a que máis vos guste, ou senón, se vos gustan ambas, collede as dúas. E nada máis, xa desexando que chegue ese fin de semana, moitas ganas de derbi, nós verémonos o luns que ven de novo, se non hai ningún inconvente, se Deus quere, e nada máis, que o pasedes moi ben, gracias por estar con nos a tantos espectadores como a Peña, como a Fiti. Donde nos vemos o luns que ven, Fiti? No Bar da Cantina. Hasta logo, a todo o mundo.